a Laura, o obxecto deste webinar é o segundo webinar que facemos, bueno, o terceiro que facemos sobre a redacción de informes de seguimento. Consideramos que é un pouco a tarefa que teñen agora os concellos, fundamentalmente, aparte de desenvolver os PACES, pero un pouco no que se refire á presentación de informes, esta é a tarefa fundamental, non? E que moitas veces, pois eso, pois supón un atranco porque non hai capacidade para ou técnica ou digamos tempo, non? Para abordalo ou económica, porque moitas veces a opción directa é contratalo fora do concello, non? Entón, sí que nos propuxemos facer un modelo de informe e un pouco un programa do que a propia un programa de formación, non, vencellado a estos informes de seguimento. Iniciamos en decembro, non, cun par de webinars que explicaban o que era o contido do informe de seguimento básico, non, que non conta co contido do informe de seguimento de emisións, e un segundo webinar que celebramos o 19 de decembro, que explicamos o informe de seguimento de emisións, non? Unha metodoloxía. E o contido deste imos seguir tamén en maio e en xuño incorporando novas ferramentas para poder facer o informe de seguimento, non? Ferramentas máis, digamos, puntuais, como facer o que vai ser a actualización do perfil climático dos concellos, que é un dos contidos que ten que ter un informe de seguimento, e tamén o deseño de unha medida de avaliación da vulnerabilidade enerxética municipal, que é a pobreza enerxética, o terceiro eixo dos PACES, que prácticamente está inédito nos PACES galegos e que é un contido xa obrigatorio a partir deste ano. Entón, se van ser os outros dous webinars que imos facer sobre este tema. Tamén dicir, bueno, volveréis sobre este tema cando se presentan as ferramentas, cando están disponibles e todo isto, máis na presentación, pero un pouco adiantar que esta é un pouco a razón da celebración deste webinar e o contexto, digamos, operativo para facelo. Vou apoiarme, como decía Laura, nunha presentación e imos comenzar a explicación. Ben, este é un pouco o contido desta formación, o contido dos informes de seguimento dos PACES, os recursos para redactar o informe de seguimento, que recursos proporciona a oficina técnica, non? O modelo de informe de seguimento, que é un pouco que imos presentar hoxe, non? A variación do nivel de execución cualitativa do PACES, que é unha parte deste modelo de informe de seguimento, que non se tocou en anteriores webinars, e a reprogramación do PACES, outra parte que non se tocou nos anteriores webinars, e logo lembrar un pouco, aínda que xa se explicou, pois como se tramita o informe de seguimento unha vez redactado, non? Ben, contido dese informe de seguimento, este é o contexto do marco de presentación de informes de Covenant of Measures, xa coñecedes, porque estamos fartos de mostrar esta imaxe en reunións, en documentos e máis, pero convén simplemente contextualizar que hai unha parte, un informe de seguimento lixeiro, a primeira versión, os informes, digamos, lixeiros son os informes de orden impar, o primeiro, o terceiro, etc., e os completos, que son os informes de orden par, que son o segundo, o cuarto, etc. A maioría de parte dos concellos galegos presentaron, que de impaces presentaron o primeiro informe de seguimento lixeiro, pero moi poucos presentaron o completo. A diferencia entre un e outro é o informe de seguimento de emisións, que está no completo e non está no lixeiro, e que ten certa complexidade e
cuxa esa metodoloxía xa explicamos en decembro. E hai un contido novo que non é xa produto do que é o esquema dos informes de seguimento e o contido dos informes de seguimento que se introduce a partir deste ano, pero sí que é un produto da mudanza do marco de presentación de informes do Pacto de Alcaldías, que é a avaliación da vulnerabilidade enerxética, que ten que haber, se incorpora un novo eixe, non, nos PACES, e que consiste en considerar a vulnerabilidade enerxética e a loita contra a pobreza enerxética como parte da loita contra o cambio climático, e iso se resolve en primeira instancia avaliando o problema no municipio, non? Paralelamente a isto, hai unha serie de procesos, non, que estamos que ten que ver coa redacción e validación dos PACES. Xa sabedes que os PACES, cando se aproban, se comparten na plataforma, pasan un proceso de validación. Agora mesmo temos 261 PACES aprobados en Galicia, 177 están analizados, 45 xa están validados e 132 están sen validar, e hai 84 todavía sen analizar. Pois claro, evidentemente, cando aprobamos un documento, pois, como un informe de seguimento, é conveniente, pois, xa que miramos o PACES e vemos as eivas que pode ter ou axustes que pode necesitar, pois tamén aproveitar para correxir os PACES para que cumplan todos os criterios de validación, que son 8, e isto tamén foi o obxecto do primeiro webinar de decembro, non? Entón, tamén parte do contexto no que se redacta o informe de seguimento, porque debe servir tamén para corregir estas eivas para que se xa validado o noso PACES. Ben, de que imos falar hoxe? É un pouco redundante isto, pero bueno, este é o contido dun informe de seguimento, non? Os imos presentar un modelo, e o modelo parte de que isto debe ser todo o que teña un informe de seguimento para cumplir o marco de presentación de informes e para que nos sirva tamén para que se valide o PACES, non? E para actualizar os contidos do PACES, a incorporación do terceiro eixe, que é a vulnerabilidade enerxética. Entón, como xa falamos imos falar no futuro da avaliación de riscos de vulnerabilidades, xa propuxemos unha metodoloxía de informe de seguimento de emisións, e tamén contamos cales eran os 8 criterios de validación dos PACES e como se cumplían, con que criterios con que enfoque había que cumplilos no PACES. Pois nos quedaría o que avaliar o nivel de implementación dos plans de mitigación e adaptación, que é o contido propio dun informe de seguimento, non? Dar conta de como imos, non? E reprogramar as medidas cando non imos como pensábamos que íbamos a estar, non? Entón, porque algunhas comenzan tarde, outras se iniciaron pero non se terminaron en data, etc. Pois un pouco dar conta en ese sentido, non só decir que levamos tantas executadas ou un porcentaxe X, sino decir, bueno, como isto non está conforme a nosa programación, imos reprogramar, non? Para que o PACES este sempre actualizado de forma realista, non? Ben, que recursos, non? Este é un pouco o esquema dos recursos, que de todos os recursos necesarios que na oficina técnica xa presentamos, non? Ou imos presentar, imos ofrecer os concellos. E as datas nas que estes recursos van estar disponibles. O modelo e a guía para cumplimentalo vai estar disponible o próximo mércores, vindeiro mércores. Hoxe presentamos, como decía,
a explicación de como facer a avaliación do nivel de execución do PACES e como facer a reprogramación dos PACES. O 16 de maio imos presentar a actualización da avaliación de riscos e vulnerabilidades, que vai estar tamén como ferramenta disponible ese día na plataforma. O informe de seguimento de emisións xa presentamos, digamos, fixemos a formación o 19 de decembro, igual que a cumplimentación dos 8 criterios de validación do PACES, e a ferramenta para a elaboración, digamos, un pouco automatizada do informe de seguimento de emisións vai estar disponible tamén o 16 de abril. E, por último, a avaliación da vulnerabilidade enerxética, o deseño de medidas de avaliación de vulnerabilidade enerxética vais explicar no webinar que está previsto para o 13 de xuño. Ben, pois imos ver que isto do modelo de informe de seguimento que estará disponible na plataforma o vindeiro mércores, non? Basicamente é un texto, non? É un texto en formato doc que é posible editar para xerar o noso documento de informe de seguimento, non? Que cumple con todos estos contidos, non? O contidos que tamén redundo, non? Abundo no mesmo tema. A avaliación da pobreza enerxética do municipio e a actualización da avaliación de riscos climáticos vanse explicar a posteriori, polo tanto, aínda que van estar contidos neste modelo, como cubrilos e como cubrilos tamén as ferramentas para desenvolvelos, se son precisas, que non son tarefas moi complicadas, pero se fosen precisas, se presentarían e estarían disponibles máis adiante. Pero no documento están incluídos. No documento vai estar incluído todo o contido do informe de seguimento. O informe de seguimento de emisión son mesmos, foi explicado, o cumprimento dos criterios de validación de PACES foron explicados, e logo o que é o resumen executivo, que é un pouco a introducción do informe de seguimento, o grado de implementación do PACES e a reprogramación de medidas é o que imos explicar hoxe, non? Pero, como digo, nese documento que vai estar disponible o mércores vai estar todo. Calquera que colle ese documento, introduzca os datos precisos, ten un informe de seguimento redactado. Ben, pois un pouco para explicar como vai ser o documento e a guía, non? De forma moi esquemática, pero vai ter un pouco a guía ten este formato e o documento podes pensar que é un documento maquetado, etc., non? Que vai estar con este contido, non? Que se ve. No caso do resumen executivo se introducen pois, os datos que vedes, o nome do concello, a data de adhesión, a data de aprobación do PACES, que tipo de PACES é, non? Tamén aquí hai para os concellos que teñan PACES a 2050, que non hai aínda, pero terían que tratar este dato tamén. E logo, unha descripción xenérica de que reducción de emisións, datos xenéricos do PACES, non? De globais, non? Que metas de mitigación, que metas de adaptación, numeracións de adaptación, transversais, etc. Utilizamos o concepto de accións transversais como aquelas accións que se aplican en máis de un sector. Porque este é unha decisión técnica que no vosso PACES non ten por que estar así. De todas formas, a idea é, bueno, evidentemente o formato, o modelo é un formato que se pode alterar e se non queredes utilizar este concepto, pois non se usa, pero basicamente as transversais son eso. Pois, por exemplo, imaginemos que temos unha acción de reducción de consumo de agua, evidentemente que vai a supor unha reducción de emisións polo menor volumen de agua a tratar e unha reducción e ten implicacións de adaptación ao cambio climático porque reforza a resposta
frente, por exemplo, ao risco de seca, non? Entón, iso é unha acción transversal porque non se coloca solo nun solo sector, non? Ou aquelas accións, por exemplo, de concienciación, que poden ser de adaptación e mitigación, ou accións de participación, se temos un programa de seguimento do PACES que se ha participado, bueno, todo o que aplique a máis dun sector, pois sería unha acción transversal, por si non vos soa este enfoque. Entón, ese é un pouco o resumo executivo do PACES, que continuaría explicando cando se aplicou, non? O sea, cando se, ata que data ten que o sea, indicar si se solicitou unha prórroga e que implica para a data de presentación do informe de seguimento esa prórroga, non? Por exemplo. Se non se solicitou unha prórroga, este contido non ten sentido. Os contidos que están en azul non son optativos, digamos. Se indícase o informe de seguimento de emisión, se é necesario ou non, dependendo do tipo de informe que sexa, porque este modelo vai servir para o informe de seguimento lixeiro, digamos, ou 1 ou 3, e o informe de seguimento completo. E tamén indicar se introduce o eixo de pobreza enerxética, se non se introduceu aínda. Tamén un contido optativo, non? E por último, dentro do resumo executivo, o último punto do contido do informe de seguimento sería indicar en que medida este informe de seguimento completa o contido do PACES para cumprir cos criterios de validación, non? Esta é a última parte, non? Deste resumo executivo. Tamén contamos o resumo executivo porque dá unha idea do que vai ser o contido do documento, non? Podíamos coller todo o modelo, pero sería tedioso e estaríamos máis de 2 horas ou casi 3, seguramente. Un pouco, isto tamén é optativo e deixaremos os que teñamos que corrixir. O resto non nos incluiríamos. Ben, contidos concretos, a parte do informe do resumo executivo deste documento, non? Que son propios do informe de seguimento e que non foron explicados nin serán explicados en vindeiras datas. A variación do nivel de execución do PACES e a reprobación do PACES. Pois no que ten que ver coa variación do nivel de execución do PACES, basicamente a metodoloxía sería coller todas as medidas do noso PACES. Claro, a plataforma nos vai pedir, como se fixestes algún informe de seguimento, sabedes, en todos os informes de seguimento nos pide unha porcentaxe das medidas de cada sector e de cada eixe que están rematadas, iniciadas ou non iniciadas ou pospostas. Son as 4 categorías nas que temos que clasificar as nosas temos que indicar a porcentaxe de execución das nosas medidas, sector a sector e eixe a eixe. Entón, temos que contabilizalas e cada medida, é dicir, se está terminada, se está iniciada, se está posposta, o sea, que non iniciadas pospostas, iniciadas que terían que estar terminadas se non están, iniciadas non iniciadas pospostas, iniciadas que teñan que medidas que teñan que estar iniciadas e non están iniciadas, non? Por distinguir os dous tipos de medidas que están en situación de pospostas. Entón, temos que simplemente poñer a relación das nosas medidas e decir onde están, en que situación están. E a partir de aí, contabilizalas, o total de cada sector e de cada sector dentro de cada eixe e o total das medidas que está en cada situación e a partir de aí calcular as porcentaxes. Un pouco perogrullo, pero por ter unha forma de facelo, non? Que
que este de acordo ás necesidades da presentación do informe. E así para cada sector, eixe e medida. E un pouco o formato que ten o modelo neste punto e a guía é este, non? Ponemos os anos de inicio, cal é a referencia, o que é o resultado completo, non? Da totalidade das medidas en porcentaxes, non? Isto está referido ás medidas transversais, pero había que facer o mesmo con mitigación e adaptación. Perdón, aquí temos un erro. Pero teríamos que facer o mesmo con os tres eixes e indicar, como vedes aquí, número de accións que sacamos do anterior cuadro e o cálculo automático das porcentaxes. Porque isto que nos piden para referir na plantilla de MyCovenant, e o noso modelo debe ser coherente con esa plantilla. Porque isto non hai moito que explicar, non? A reprogramación básicamente sería explicar de novo datos xenéricos dopaces. E hai que pensar que no informe de seguimento se poden incorporar medidas novas, modificando paces, claro está, e eliminar medidas que non se consideran necesarias. Por exemplo, hai casos de concellos que consideran que unha medida é, pois medidas que non incorporaban no paces porque non tiñan pensado abordalas, ou que viron que non son exigidas por o tamaño do concello, o tipo de concello que hai. Por exemplo, hai unha medida que aparece como que son os plans de emerxencia municipais, así xenéricos, a medida de para os concellos de Galicia non necesitan esa planificación, entón se eliminan, non? E se justifica un pouco a eliminación. No caso de que se xa eso, que se incorporen medidas ou que se eliminen. E, por último, ademais das seguintes medidas, as medidas que se incorporan, as medidas que se eliminan, pois xa facer un cadro no que evidentemente as novas medidas van a ter que entrar, porque non tiñan aparte das que se reprogramen, teríamos que meter as medidas que se incorporan novamente. Tamén pois un cadro que vai estar no modelo por eixe e por sector. E evidentemente, vencellado a isto, sobre todo por un tema de sintetizar o que o paces, non? Pois facer un novo cronograma que se incorporaría tamén en informe de seguimento, no que se indicarían un pouco, tamén se dá conta do que era a programación inicial fronte a que se propón, non? Cando se reprograma. Se non reprogramamos nada, pois isto poderíamos obvialo ou repetir o cronograma do paces, non? Según este modelo. Pero se reprogramamos, pois, por exemplo, indicar que plazo de execución se eliminou e que plazo de execución se estendeu, non? Nas medidas que foron reprogramadas, non? Se temos unha medida iniciada 2022 que estaba programada para executar entre 2023 e 2030, que está iniciada simplemente, pois avisamos, pero se esa medida está programada en 2021 para terminar en 2024 e non se terminou, teríamos que estender ese plazo de execución, e o indicaríamos aquí, coherentemente co anterior cadro, non? Evidentemente. Igual, unha medida non iniciada que este posposta, non? Tiña que estar iniciada en 2023, bueno, agora tiña que estar iniciada, estaba programada para executarse en 2023, non se fixo nada, entón, considerando que o prazo de execución vai ser igual, pois, que tamén se podría mudar isto, non? Pero, partindo desa premisa, pois estenderíamos os 2 anos que non se empezou a executar, pois sería os 2 anos de plazo que estenderíamos para que se execute.
correctamente. Dicir tamén que o ano de referencia do informe de seguimento vai ser o ano inmediato anterior o que estamos dando referencia para medir a reprobación de medidas, a súa execución, a súa extensión, etc., para reprogramar as medidas e para valorar en que estado están, pois será 31 de decembro de 2024, porque nos agora estamos facendo o informe de seguimento 2025, pero todos os datos que incorporemos nos informes de seguimento están referidos a 31 de decembro de 2024, ¿no? Que é a data de referencia para avaliar o nivel de execución do PACES. E por último, como se tramitaría este informe de seguimento, ¿no? Teríamos en primeiro lugar dous documentos, ¿no? O lóxico, o informe de seguimento, ¿no? Do que estamos falando, pero tamén teríamos que tramitar o PACES modificado. Aquí, a opción que recomenda o centro, bueno, a oficina técnica que ten a Comisión Europea para avaliar, bueno, para validar os PACES, é que se faga un refundido do PACES, cas modificacións que se sean necesarias para a súa validación. Esa recomendación porque evidentemente se resulta moito máis cómodo. Se non se podera facer iso porque evidentemente refacer o PACES inteiro pois é tocar un documento moito máis extenso que bastante extenso, pois pódese facer, digamos, un anexo ao PACES que recolla eses cambios que o informe de seguimento está introducindo, non? Entón, digamos, son as dúas alternativas, unha máis, digamos, axeitada e outra menos, e son as dúas alternativas que hai. A aprobación, tanto do PACES modificado como do informe de seguimento, sería polo mesmo organismo que aprobou o PACES, non? Que depende do Concello, non? Xunta de Goberno, Pleno ou Alcaldía, non ten que facer o Pleno necesariamente, o Pleno aproba a adhesión, pero a partir de aí os documentos, os informes non ten por que aprobarse o Pleno. E o rexistro, non? Nese sentido, o rexistro na plataforma de MyCovenant implica registrar no apartado de Mi Estrategia os documentos, basicamente o informe de seguimento neste caso, o avance que teñamos na meta de adaptación e na meta, bueno, realmente nas metas, na meta de mitigación tamén, pero fundamentalmente na meta de adaptación, porque esta meta de adaptación non hai, digamos, non estamos reflexando, é dicir, o avance en adaptación cara a meta que establecimos como básica, non? Do noso PACES, só podemos reflexar axeitadamente neste apartado de Mi Estrategia de MyCovenant. Sin embargo, por exemplo, as metas de mitigación sí que podemos reflexadas noutro sitio, podemos ter un informe de seguimento de emisións, por exemplo, non? Pero non está previsto un informe de seguimento de adaptación, por decirlo así, na plataforma. E unha cosa importante que é o orzamento investido nas actuacións, que non é un contido que teña que estar no PACES necesariamente, pero sí que é importante, digamos, bueno, é necesario, un dos datos necesarios para registrar o informe de seguimento. Poñer que o orzamento se investiu nas nosas medidas en todo o PACES. É só unha cifra, non? Bueno, ainda que xa o explicamos nun anterior webinar, pero este orzamento o que nos propoñemos é que sexa un orzamento, que sexa a suma dos orzamentos das medidas que están rematadas, vale? Para non complicarnos máis o cálculo. Directamente collemos os orzamentos das medidas que están rematadas no noso PACES e facemos un sumatorio. Ben, registramos
No caso de ter un informe de seguimento de emisións, o registraríamos en mis inventarios, serando un novo inventario e tal, como xa explicamos no webinar de decembro, e en mis acciones poñeríamos, como decíamos antes, o estado por porcentaxes de cada eixe de cada do conxunto das accións de cada eixe de cada sector e actualizaríamos os plans no sentido de que se hai unha nova medida ou desaparece unha medida, pois iso temos que reflexar ese cambio no número de medidas, por exemplo, do cadro de medidas, nos obxectivos de mitigación, por exemplo, temos que expresar esos cambios neste cadro, non? Tamén, se aparece unha medida nova de adaptación, de mitigación, que se xa chave, introducir os datos que unha medida que non era medida chave e pasa a ser chave, pois temos que introducir os datos necesarios para que se sea considerada chave pola plataforma, etc. Isto con respecto, independentemente, digamos, do que sería as modificacións que teñamos que introducir na plantilla de MyCovenant na plantilla do PACES. Sabedes que a plantilla do PACES mentre está, bueno, normalmente está bloqueada. Bueno, normalmente está aberta e se pode modificar. Só hai un contido que non se pode modificar, que o inventario de emisións de referencia, porque para eso de referencia non se debe modificar, e que só a plantilla, eso está, acaso o inventario de emisións de referencia está sempre aberta a modificacións. Solo cando está, digamos, sendo revisado PACES pola Oficina Técnica da Comisión Europea, nese momento está bloqueado para non interferir na revisión. Entón, cando teñamos claras cales son as modificacións para cumplir cos outros 8 criterios de validación, as poderemos sempre implementar na plantilla de MyCovenant, porque normalmente vai estar aberta. Un pouco isto, digamos, porque sempre, tamén un último apunte, que evidentemente cada vez que presentamos un informe de seguimento nos xera unha nova plantilla de informe de seguimento a plataforma, non? Que estará sin enviar, pero xa temos a plantilla e xa podemos meter datos nesa plantilla. Esa plantilla que xera é coherente, replica, digamos, o PACES. Entón é interesante, para evitar traballo, sobre todo, modificar o PACES antes de enviar o noso informe de seguimento, porque senón a plantilla que xere non vai ser coherente co PACES modificado. Ese punto a ter en conta, bastante crítico, porque senón teremos que introducir unha nova plantilla xerada no informe de seguimento, no próximo informe de seguimento que presentemos, temos que introducir todos os cambios que metimos no PACES para que este poida ser validado. Entón, un pouco traballar dúas veces nos afora a metade do traballo, digamos, na xeración das plantillas novas. Si metemos primeiro as modificacións no PACES, o enviamos e logo xeramos presentamos o noso informe de seguimento. Ao revés do que estamos da orden do proceso que se está explicando, pois hai que aplicalo ao revés na plataforma de MyCovenant, para que sexa todo máis áxil e máis lixeiro, non? E un pouco aquí terminamos a presentación e quedo a vosa disposición para calquera cuestión. Sí, David, sí. Okay.
Hola, eu teño así unhas cuantas preguntiñas. Interesante o de modificar, o último que falaches de modificar o paces antes de modificar o informe de seguimento, pero normalmente aparece como locked, como pechado no este. Avisamos vos a vos para que o abrades e Sí, despois xa modificamos. sí. Eso é porque está baixo a revisión, que o proceso de revisión neste momento iniciouse igual, pues, o Rosal iniciouse aí bastante. E como se reenviou e ahora ten algún problema tamén por corregir, entón sigue lock. Quer dizer, no momento que podes correxistes en primeira instancia, estaba aberto. Pero que volveu a reenviar e hai que verificar esa nova versión, pois volve a estar lock, pero non lo comunicades e nos Vale. o abrimos. Despois das sucesivas subidas de informes de seguimento, agora corresponde facer o full. Sin embargo, como houve esta alteración este descargamento, aparece como monitoring report light. Entonces habería que metelo, ainda que sexa o full, nese. Sí. Entendo. O contido de... A ver, o contido é un contido mínimo, sí, que decir, o light é optativo, sempre podes facelos todos full. Non é un problema. Sí, pero Pode digo xerar que non informes. vai ser un problema, non vou xerar un problema por meter o contido do full dentro da plantilla do light. Vale, xa está, suficiente, sí. Era o que eu preguntaba. Na plataforma, salvo que me equivoque, non hai un espazo para as accións transversais. Entonces, aínda que exista como concepto, e podamos traballar con el, porque sí creo que é útil, creo que hai que decidir cada unha das accións se é de adaptación, de mitigación ou de pobreza enerxética, e punto. E despois outro é como complementario, aínda que sexa unha acción que vaya xusto as dúas cousas. A idea de transversais ven de non duplicar a contabilidade das accións. Se nos metemos unha acción que se aplica en adaptación e mitigación e a metemos en dous sitios, estamos contabilizando dúas veces a mesma acción, mesmo nos reportes de informe de seguimento tamén. Entón, hai unha opción de poñela en outras en mitigación. Como en mitigación hai a opción de outras, poñela sempre aí. Que este en mitigación e adaptación non é un problema. Quer dizer, porque a mí se son transversais sempre van a estar na descripción da plataforma, está na descripción por, digamos, Sí, no apartado de descripción pormenorizada da acción, poderle marcar está en adaptación, está en mitigación, etc. Ou varios eixes, digamos, ao mesmo tempo, podes marcar. Sí, pero no resumo das accións, onde marcas o porcentaxe de completado, se está en curso, non sei que, aí tes que decidir si ou si en cual o metes. Claro, entón, se temos outras, en outras metemos todas as transversais. En outras de mitigación, vale. En outras de mitigación, aí sabemos que en outras vai estar a contabilidade das transversais sempre. Vale, de acordo. Despois, o tema da reprogramación, que me parece moi interesante, porque, por exemplo, pillei, que xa renunciei a facelos, moitos ou varios paces que estaban feitos por outros equipos e aquello era a jungla. E hai, por exemplo, para medidas de mitigación, unha expectativa de que unha medida para dar cursos a conductores de eficiencia de conducción eficiente, que eso estaba moi de moda ao principio, iba a forrar como o 30% das emisións de transporte do Concello. Entonces, se fago unha reprogramación, teño que ou adaptar a meta de mitigación a un recálculo realista da nova medida de mitigación que eu meto, ou inventarme unha medida que justo vai a forrar exactamente o mismo CO2 que estaba previsto nese paces inicial por outros medios distintos, que é un pouco falsear a realidade do asunto. Entón, non sei moi ben como queredes que procedamos con esas cousas. Sempre, se considerades que unha medida deste tipo ou do outro tipo ten uns objetivos completamente irreais, o lóxico é, claro, que non se pode modificar é, por exemplo, o 40% de reducción de emisións en 2030. Entón, teríades que
igual baixar as expectativas desa medida a un 10% do que estaba, introducir unha medida nova ou reforzar unha medida nova. Pero tedes que o resultado de reducción de emisións ten que cumplir no que é o plan de mitigación. O resultado de mitigación ten que cumplir que se baixe como mínimo 40%. Vale, pero podemos modificar para arriba, podemos modificar para baixo non. Pero a cifra non ten que ser exactamente a mesma. Non. Vale. No, a ver, mesmo xa digo, si baixades e iso implica baixar do 40%, teréis que meter unha medida nova. Ou amplificar os efectos dunha medida que xa existe. Sí, non, a dúbida era máis, a parte da queixa, que sí que se colou un pouco polo medio, pero era máis dicir, se eu meto unha medida, non teño que axustala a que se manteña a cifra de CO2. Podo... Sí, pode... Vale, de acordo. E despois, a último, o refundido do Paces. Claro, o nexo do Paces que... Claro, este tema de facer un refundido do Paces, nos estábamos metendo un nexo con que recolle os cambios. Entendo, dicías que era unha opción como menos preferida. Quería saber un pouco por qué, o sea... No, sobre todo por comodidade, como imaginemos un plan de urbanismo, unha lei que ten modificacións. Vale, sí. Se non é refundido unha lei, quer dizer, o esforzo de revisar cada modificación é de tolos, non? Entón, vale, volver a ver o Paces... Claro, é esa razón, a razón de comodidade, non? E o plantean así dende a oficina europea. Mientras esa outra opción, creo que vamos a... Sí, é outra opción, sí. Non é obrigatorio facer. Sobre todo, supoño que se hai un equipo redactor que fixe un Paces e outro que fai o documento refundido, se o mesmo equipo redactor igual non lle costa nada, non? Ou lle costa mesmo menos facer o refundido, non? Pero como é un formato inicial e tal. Claro. Se son equipos redactores diferentes xa é máis complicado. Vale, e despois quería preguntar polo obxectivo de 2050. Isto é algo que saiu en varias conversas últimamente, que se está traballando nesto, non sei moi ben como vai afectar ou se vai afectar a noso traballo, basicamente, sendo eficiente. O obxectivo de 2050 de neutralidade climática. Nos concellos que teñan, de momento, dúas cousas. De momento, Covenant of Mayors mantén, e o manterá, supoño, ata 2030, a posibilidade de estar dentro do Paces con obxectivos 2030. Que ningún concello vai ter que mudar de pacto ata 2030, polo que sabemos. Temos 5 anos para traballar co actual marco, digamos. Os concellos que teñen un Paces a 2050, pois teñen que incorporar, digamos, un Paces que teña mitigación de emisións con ese objetivo dun 80% a 2050 e un 55% en 2030. E o outro 20% teñen que compensalas. E aí, claro, temos en mente facer dar pautas para respaldar esa compensación. Claro. Pero aínda non están. Vale, un pouco, porque para min isto é un pouco territorio inexplorado, pero bueno, entendo que seguiremos atentos. Sí, que estamos pensando neste tema, pero tamén porque hai parte da legislación europea non está clara, a veces están discutindo estas cousas aínda. Vale, de acordo. Pois moitas gracias. A ti. Se hai unha dúbida máis... Pois se non, Laura, pechamos aquí. Si no hay ninguna duda más.
Decir tamén que eso, a grabación e a presentación van a estar disponibles na plataforma. Xa temos ainda que a semana que ven un pouco especial, pero bueno, tendremos tela a semana que ven. E as ferramentas que indicamos tamén, non? Despois quedamos a vosa disposición para resolver calquera dúbida no correo electrónico do Pacto das Alcaldías tamén. Vale. Pois última oportunidade. Nada, pois gracias por asistir e nos vemos en próximas ocasións. Bos días. Gracias. Gracias, María.